Estamos na igrexa de San Antolín de Toques, que foi o antigo mosteiro beneditino, fundado no século, non sabemos exactamente, pero esta iglesia data do 1060, do século XI, pero o que vemos é froito dunha reconstrucción utilizando as pedras da iglesia primitiva, que estaba, según un cronista beneditino, o padre Yepes, estaba no alto do monte, pero non se atopou ninguna referencia que poida decir estaba aquí. Non está nada documentado arqueolóxicamente. No 1515, os mosteiros pequenos pasaron a depender de San Martín Pinar de Santiago e de ser unha abadía pasou a ser un priorado, pero sigue tendo vida. De modo que os frailes que viñan por aquí de Santiago viñan como castigados e viñan con pena. E logo, cando marchaban daqui, tamén marchaban con pena, porque aquí tiñan boas troitas, tiñan perdices, coellos e vivíanse moi ben. Estas pinturas que vemos aquí, do século XV-XVI, están estudiadas e comparadas coas de Vilarredonas, que hai moitos elementos que son iguales, que son de 1430. Pódese pensar que son anteriores ou posteriores, quizáis posteriores porque son máis pobres que as de Vilar, pero teñen elementos moi comuns. Están bastante ben conservadas e hoxe podemos dicir que é o único elemento original que conservamos. Todo o demais hai que restauralo e retocalo. O Calvario, que é do XIII, e algún autor di que é do XII da escola inglesa, non tiña sitio, pero ao restaurar as pinturas apareceu perfectamente o sitio onde pon Mater Dei e San Ioannis, que é precisamente a Santa María e San Xoán e o Cristo están perfectamente encadrados nas pinturas. Aquí hai que destacar que hai dúas mans, dous pintores, ou máis. Hai o mestre, que posiblemente o mestre fixera este panel aquí máis baixo, que estaría abaixo sen subir ao andamio, e ten mellor dibuixo, mellor colorido, e os cuadros son máis pequenos. E arriba, xa son espacios máis grandes, menos colorido, e un dibuixo máis pobre que quizás foran os axudantes que o fixeron. As pedras máis importantes desta igrexa son os dous capiteles. O arco triunfal, que son dúas columnas inteiras, de unha sola peza, e a simboloxía dos dous, moi ben, coa esvástica, e o outro con unhas rosetas, e logo apareceu aquelas outras dúas na restauración. Entón, se houbera uns raios X que puderan ver a parede, posiblemente haxa máis pedras de granito utilizadas na reconstrucción. A igrexa está pendiente de un plan de reconstrucción, pero hai que facelo en conxunto. A igrexa é da igrexa, do obispado, vale, pero o mosteiro está en mans privadas, entón a actuación ten que ser conxunta. É unha urxente, máis de primeira obrigación coa historia, máis con os monumentos, a adquisición desas ruínas que teñen que dar moito de si cando se escabe. Podemos dicir que coa igrexa, o patrimonio, o río e máis a fraga de carballos que é alrededor, pois é un elemento singular do patrimonio galego.